Ola a todos e todas. Hoxe imos falar da boca. Sabedes que é a boca? E tamén que partes ten? Pois imos descubrilo xuntas e xuntos. Comezamos! O noso corpo, como xa vimos en clases doutros anos, está cheo de órganos que, funcionando sincronizadamente, conseguen que este vaia ben. Cando un deles se deteriora ou se dana por un tempiño, entón é cando comezan as doenzas. No vídeo de hoxe falaremos da boca. Hoxe saberemos que é a boca e cales son as partes máis importantes que ten. Que é a boca? Pois a boca é, ademais dun orificio de entrada que está sito na parte superior do noso corpo, concretamente na cabeza, tamén é a primeira das partes do corpo que pertencen ao aparato dixestivo, que, como veremos despois, é de vital importancia para a supervivencia do ser humano. Antes dixemos orificio de entrada. Pero orificio de entrada de que? Por exemplo, do aire que respiramos. O aire, ademais de polo nariz e polos poros da pel, entra pola boca. Pensa e recorda. Cando tes o nariz atascado porque sofres algunha doenza, por onde respiras? Pois claro, pola boca. Pola boca tamén entra a comida que precisamos para obter enerxía, a auga sin a cal nos deshidrataríamos ou os medicamentos para curar as doenzas. Para que serve a boca? A boca serve para comer e beber. Sen ela non poderíamos falar. Ademais, axúdanos a realizar expresións faciais como a sorrir, mostrar enfado, tristura. Que partes ten a boca? Os dentes son ferramentas moi potentes coas que podemos triturar a comida para despois tragala en anacos pequenos, sen risco de atragantamento. Noutra clase falaremos das clases de dentes que temos na boca e cales son as súas funcións concretas. A lingua é un músculo moi forte con dúas funcións moi importantes. A do gusto. Na lingua atópanse uns pequenos bultiños chamados papilas gustativas
que nos dan a información do sabor do que comemos, doce, salgado, ácido ou amargo. Mover a comida. A lingua axuda a mover a comida cara aos dentes e despois empurrala á garganta para tragala. Ademais, a lingua tamén contribúe a falar. Sen o seu movemento sería moi difícil ou practicamente imposible pronunciar palabras. A saliva prodúcese nas glándulas salivares. Grazas a ela, os alimentos non nos rascan na gorxa ao tragalos, ademais de seguir desfacéndoos para que cando cheguen ao estómago xa estean máis descompostos. O padal é a parte superior da boca e separa esta do nariz para que o aire e a comida non se mesturen. Os labios e as meixelas teñen dúas funcións. Por unha banda, axudan a que a comida non se saia cando a trituramos. E tamén cumpren a función de axudarnos a pronunciar sons como o da P e o do B. As xensivas son a parte rosada que atopamos pegada aos dentes e que axudan a fixalos, e polo tanto que non se movan ou caian. Isto é todo por hoxe. E agora... tócache! Investiga. Ademais do doce, salgado, ácido e amargo, hai outro sabor descuberto no século pasado? Pois claro que sí. É o umami, descuberto por un científico xaponés, Kikunae Ikeda, no ano 1908. O seu sabor é forte, atópase, por exemplo, no xamón serrán. Gran resposta! E como sempre, recorda que podes atoparme como @profearacelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok, e tamén na nosa páxina web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.